Boas estresadas. Somos Antía e Alberto e voltamos unha vez máis ca sección Non se estresen. Fai tempo contamos tanto a historia da copa menstrual como das compresas dun só uso. E hoxe queremos contarvos a historia dos tampóns. Para comezar, o tampón é unha ferramenta que absorbe o fluxo menstrual, como as compresas dun só uso, pero que se introduce na vaxina, como a copa menstrual. Por outro lado, por si non o sabíades, temos que dicirvos que os tampóns son dun só uso, é dicir, que a nivel ecolóxico contaminan un montón. Imos facer un breve repaso histórico. Sábese que no Antigo Exipto, alá sobre fai 3.500 anos, as mulleres empregaban tampóns para evitar os abortos, pero tamén como métodos anticonceptivos. Tamén se sabe por Hipócrates, un médico, que na Antiga Grecia as mulleres empregaban un dispositivo feito de fío enrollado nun trozo de madeira. Tamén se sabe que na Antigua Roma empregábase lá, que no Xapón empregábase papel e na Indonesia fibras vexetais. Xa no século XIX comezaron a empregarse esponxas hixénicas para reter o fluxo menstrual, iso sí, envoltas nun cordón para poder extraerlas máis facilmente. No século XX cámbianse por esponxas mariñas, que neste caso van envoltas nunha malla de seda e tamén cun cordón para que sea máis fácil a extracción. No 1905, Mary Susan Merkley patenta un dispositivo que recolectaba a menstruación nunha esponxa sintética. Pero chegamos ao momento no que se inventou o tampón. Nesta ocasión foi inventado por un home que se chamaba Earl Haas. E a que non sabedes en que ano foi? Pois foi no 1931. A idea xurdiulle despois de ver como unha amiga súa empregaba as esponxas para reter o fluxo menstrual. A ver, é evidente que unha persoa con aparello reproductor masculino necesita algo de inspiración para inventarse un tampón. Pois o que fixo foi cambiar as esponxas por algodón comprimido, que era o mismo material que se empregaba para absorber as secrecións das cirurxías. E ademais, como novidade, a diferencia dos tampóns da antigüedade, foi que lle coseu un cordón para ser máis fácil a súa extracción. Outra idea que tivo en mente a favor da hixiene femenina foi a creación de algo que evitase que as mulleres tocasen a vaxina cando introducían o algodón. Xa sabemos que todo o que ten que ver co aparello reproductor femenino sempre se veu como algo sucio. E si, estamos falando dos aplicadores. Pero non como coñecemos estes aplicadores de plástico, sino que inventou un aplicador de cartón que recubría de cera para que fose máis fácil a súa inserción pola vaxina. E xa, no 1931, registrou a patente do seu dispositivo catamerial. Haas intentou ofrecerlle a patente a diferentes empresas, como Johnson & Johnson, pero ninguén lle mercou. Foi 3 anos despois, cando Jerk Tenderich lle mercou por $32,000. Estamos falando da fundadora de Tampax. Ela misma, na súa casa e cunha máquina, fabricaba os Tampax e ofertábaos como toallitas sanitarias invisibles e modernas. Hai un dato a ter en conta, que estas ferramentas para recoller o fluxo menstrual solamente podían ser empregadas por mulleres de clases altas. As mulleres das clases baixas xa tiñan suficiente con conseguir cartos para poder alimentarse. Como era de esperar, os tampóns, dende un inicio, non foron aceptados, porque eran visto como algo sexual. De feito, solamente eran empregadas por mulleres casadas. Porque, indo hoxendía, existe o mito de que se empregas un tampón, perdes a virxindade. Así que, con todo isto, Gertrude tivo que vender a súa patente no ano 1976 a Ellery Mann. Xa no 1940 sábese que os tampóns comercialízanse en máis de 100 países, pero tamén que a España non chegaron ata mediados dos 50. Un dato curioso é que ata 1972 nos Estados Unidos non podían anunciarse produtos de higiene íntima, é dicir, compresas, tampóns, etc., nos medios de comunicación. De feito, foi no ano 1985 a primeira vez que un anuncio publicitario se di a palabra período e foi por parte de Mónica de Friends, sí, Courtney Cox. Non é ata o ano 2015 cando realmente se sabe cales son os compoñentes dun tampón, que son o algodón,
o poliéster, o rayón e o perfume. E ata aquí o vídeo sobre a historia do tampón. Esperamos que aprendesedes moito. Chao!